O que é indudable é que Baleira perteneceu sempre a un concello interior. Vese na fala, que se conserva moita fala de orixe latino. Foi unha zona moi romanizada, porque existiron e existen hoxe castros na zona que nos fala de culturas antigas. Non solamente de castros, senón de un sistema primitivo de autonomía que tiñan as parroquias, como se ve, por exemplo, nos Muíños. No Marqués da Ensenada aparecen en Baleira nada menos que 82 muíños. Por exemplo, en unha parroquia como Córneas tiña 18. O Martín tiña 15, etc. A miña parroquia natal, Librán, tiña 8, que aínda se conservan moitos deles. E ademais, outro aspecto que indica bastante do número de poboación é, por exemplo, o número de capelas que había. Eu constatei 28 capelas. Ao haber ese número de capelas e de muiños, indica que había unha poboación bastante considerable. Oxe, claro, esa poboación desapareceu na meirande parte porque, como zona interior, houve unha emigración enorme. Emigración hacia Argentina, sobre todo, Venezuela, Cuba, todos os que estamos hoxe vivos temos familiares en toda esa zona de América. E logo máis tarde a emigración tamén hacia Europa, sobre todo hacia Alemania, Suiza, Francia, etc. A Guerra Civil aí sí que viviuse con bastante tensión porque debeuse fundamentalmente a que moitos de Asturias viñeron pola zona da montaña, polas zonas de Fonsagrada, entonces viñan moitos escapados e, efectivamente, aí producíronse situacións moi desagradables. Os republicanos moitos tuveron que escapar, fuxir dali, incluso persoas de consideración, como eran algún médico, etc., que se fuxiu e refuxouse aquí na cidade de Lugo. E despois, claro, viñeu unha segunda volta, que a veces viñeron algunhas represalias que se deron ali con algunhas familias. Sí, o turismo pode ser un futuro, como teñen estas zonas que aínda conservan moitos aspectos primitivos de interés actual. Hoxe que está tan en boga o montañismo, é unha zona moi propicia para iso, porque ten val e ten montaña. Outro dos camiños que ten Baleira, que xa ten algúns, pero eu creo que aínda ten que dar moito máis de sí, na produción de enerxía eólica. Agora, eso sí, que se realmente produce enerxía, home, que esa enerxía non vai a alimentar a riqueza doutras zonas, cando nace ali, que menos que produza riqueza tamén na zona onde nace.